A proposta do Executivo ribeirense para os orzamentos do presente exercicio ascende a 29.756.000 euros, contía algo inferior ao presuposto do pasado ano. A concelleira de Facenda destacou que non se prevé ningunha suba fiscal, posto que no capítulo de ingresos destacan os fondos do POS destinados a gasto corrente, que implican a conxelación das taxas municipais. En materia de gastos, o principal irá destinado a bens correntes de servizos e suministros, seguidos dos gastos de persoal. No pleno extraordinario que se celebrará este mércores aprobarase tamén un suplemento de crédito para facturas e gastos pendentes de pago, así como un suplemento por valor de 1.749.000 euros, nos que destaca unha partida de $500.000 para a nave do Club de Remo e outra de 300.000 para melloras viarias. Estes gastos e facturas pendentes de pago temos diversas cuantías, temos cuantías correspondentes a liquidacións de obras que se foron executando, pero tamén temos unhas cuantías importantes en gastos relacionados con festexos. Increméntase a partida de festexos a través dese suplemento de crédito en máis de 100.000 euros por gastos que xa están executados. Vai o importe do suplemento de crédito co que imos a completar este documento de orzamento ascende a 1.749.277 euros, os cales os imos a financiar a través do remanente de tesorería. Que destacar de este suplemento de crédito? Pois destacar fundamentalmente que aquí recollemos, aparte de todo ese gasto que xa está executado, recóllese unha partida de máis de $500.000 que se vai a dedicar a financiar a construción do edificio de deportes náuticos de Aquiño. No apartado de investimentos, que ascende a 2.667.000 euros, figuran varias actuacións para as que se perdeu a subvención, a pesar de que contaban con financiamento. 3 actuacións que contaban con financiamento no ano 2024, pero para as que se perderon as subvencións. E, polo tanto, ao non estar xustificadas en prazo, temoslle que dar cobertura económica. Estamos a falar do reforzo de extensión das redes de distribución eléctrica para o polígono industrial, aquela famosa subvención de repotenciación de 48.000 euros. Estamos a falar de 57.000 euros da obra do centenario, tamén executado, xustificado fora de prazo e, polo tanto, se perdeu tamén ese financiamento da obra. E estamos a falar do proxecto da recuperación e posta en valor da senda do río Saíñas, que sabedes que a través do PSTD estaba proxectado facer pois unha senda por todo ese río. Fixos o proxecto, descoñecemos un pouco por que quedou parado, o que sabemos é que a día de hoxe é un proxecto que non se vai a poder executar e veremos posibilidades de recuperar esa dotación orzamentaria do PSTD para facer pois outra inversión que estea lista antes de maio do 2026, pero, dende logo, temos que dotar de orzamento pois ese reintegro para os honorarios da redacción do proxecto que ascenden a 9.600 euros. Destaca, ademais, o reforzo de outras partidas como as melloras nos centros educativos, axuda no fogar, vixilancia no aparcadoiro do centenario ou a dotación do parque infantil desta praza cun investimento de 213.000 euros.